Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa, diría que número 47, se non me equivoco. Como sucedeu na semana anterior, neste caso non é unha persona, son dúas, pero bueno, son máis, no grupo son repetidores, pasaron por aquí en setembro do 22, cando empezábamos a segunda tempada, anda que non choveu dende aquela, moitos cambios aquí na Canle, tamén moito que contar pola súa parte, seguro, así que vamos a calar a boca porque veñen de estrenar un EP moi bailón, un EP con letras que hai que falar moito do que teñen neste traballo, que a verdade é que é moi curioso e hai que profundizar bastante nel. Veñen tamén de xustamente nestes pasados días de anuncialos nun dos festivales máis top que hai en Galicia, como é o Caudal Fest, o Calamín, como lle dicía a eles antes, alegroume moitísimo, así que os ides ver en pantalla, hoxe, no radar, Lisdexia. Que tal, como estamos? Muy buenas. Buenas, ¿qué tal? Joder, primeira visita, fixeras no 2022, fora setembro, pero casi 3 anos como quen di. Dende aquela, canto tempo pasou, eh? Choveu moito e pasaron moitas cousas polo medio, que é importante. De feito, eu non sei nin se estaba aínda en Sí, de Lisdexia, feito ti creo que nin estabas. Pode ser pero que non. andaba por aí, eh? Sí, sí. Pode ser que, en plan, eu creo que foi o sea, que ainda non estabas, pero que foi a época como que estabas empezando. Foi o cambio, creo, aí, Sí, por esa por época. aí andou, sí. O sea que xa hai algo que contar, claro, porque entraches ti xa hai un dende aquela xa hai un cambio importante. Sí. Xa hai un cambio importante, joder. Aí... Cambio importante para mal. A peor. Bueno, o grupo sigue adiante, así que, oye, tá mal Sí, non foi. a peor tampouco parece. Oye, se o grupo desaparecese, pois diste, bueno, entrou este home, pois sí que se foi a la mierda todo, pero bueno, sigue o grupo, vides con música nova, así que bueno, por lo menos mantiveches o nivel. Sí, home, algo sí. Non empeorou tampouco tanto, non? Joder, No, a verdad, joder, é verdade que eu creo que o nivel agora subeu. Xa, o sea, o último EP, joder, bastante distinto a todo o que fixemos. mira, Sí, está ben, sí. xa vos falarei, xa entraremos un pouco en profundidade no EP máis adiante, pero sí que é certo que eu cando escoitei, unha vez que escoitas o traballo completo, non? Fuchedes sacando adiantos, pero sí que notas que a cousa se puxo seria, que mantedes esa coña que tedes, non? Esa gracia que tedes nas letras, un pouco ese denuncia, esa crítica, pero con gracia, pero sí que se nota ese salto de, vale, esta xente agora sí que quere ir en serio, non? Sí que quere que o grupo sexa algo que non sexa simplemente tocar de vez en cando, senón que xa buscades un objetivo maior, non? Xa como consolidarvos dunha maneira, non? Sí, un pouco hubo un punto de inflexión despois de sacar o outro, tocamos ben, tocamos bastante e tal, despois como que estuvemos aí parados, medio desconectados do grupo en general e tal, e un día aí que nos sentamos e dixemos ou con todo ou paramos, ou se dixemos que se desfixemos e listo. E foi como, veña, con todo, ao que sala. Joder, desde esa puxémonos todos a saco bastante, o sea, o que diste, facelo máis profesional, facelo máis guai, creo que de momento a cousa está indo moi ben. Que importante é eso, non? O ter parado, que dicir, porque a veces na conversa anterior, que lóxicamente vos non puideches ver todavía, a xente xa puido ver, pero que veu Sofía Espiñeira, falábamos un pouco de facer paróns a veces, de que a veces, pois, a vida, non? Porque estás traballando, tes outras cousas, outros grupos, ou moitas movidas, non? Que suceden no día a día, e a veces parece como que dá pena ou dá medo parar, pero no voso caso como que ese medio parón, esa medio desconexión un pouco xeral, sí que vos serviu para dicir, vale, vamos a poñer as cousas no sitio, non? Que como que a veces se sigues a saco e sigues nunha mesma liña sen reflexionar é cando a cousa pode ir a peor. Sí, Sí, ao final... Fala, Toni, fala. si faz por facer, sí, sabes? Claro. Pero bueno, a ver, estuvamos parados, o sea, xa sacaron o anterior EP cando eu entrei, seguín tocando con eles, tocamos outro ano máis, sin sacar nada. Aí xa tiñamos a idea esa que dixo Fran de, a ver, ou nos poñemos ou non facemos nada, pero hai que decidirse.
Ao final todos dixamos que sí, cada un pon o seu, sabes? E intentamos, o que diste, profesionalizalo, cambiamos o directo, a forma de levar noso sonido, bueno, equipos, a forma de gravar tamén. A ver, un pouco, se facemos as cousas, facémolas ben, sabes? Xa non somos tan chavaliños. Sí. Cando eres un chavalín e vas e faz unha mierda, pois non pasa nada, pero agora xa é máis cantoso, sabes? Xa hai como esa responsabilidade un pouco tamén de te contratan ou subes a un sitio e xa é como, vale, xa hai que demostrar, xa non é simplemente nos vamos a subir eso, a tocar por tocar, senón, oye, que a xente vexa, a xente que nos vai a ver ou que nos contrata o demais, que aquí hai seriedade, non? Que o futuro Dios Claro. dirá, pero que bueno, tomades en serio, que para vos non é simplemente un hobby. Claro, é o que di Antón, é como darlle ese puntiño máis de facer todo máis serio, cada un tamén se puxo máis serio, invirteu máis no seu equipo, por decirlo así, en general invertimos máis en todo para mellorar o sonido, para mellorar o show e todo, e joder, ao final é eso, que fajas un concerto de puta madre, que a xente lle mole, que é o máis importante, e que tamén ti cando vas a tocar un sitio che dixan, hostia, fixéstelo de puta madre, moi ben chavales. Rollo, tanto de público como de organización como do que sea. Pode ser ese, quizáis, o se ahora facemos un repaso máis en profundidade destes anos, o maior cambio foi este cambio de mentalidade, non? Que tiveches. Lóxicamente o cambio de sonido, o cambio de equipo, non? Mellorar esas cousas, pero este cambio de mentalidade é o no que máis cambiou Lisdexia. Sí, e máis vaise, o sea, notase moito porque, sabes, non é só dicir, bueno, pues vamos mellorar o equipo, vamos mellorar un pouco desto, sabes, dixemos, no, se melloramos, o sea, se facemos as cousas ben, facemos todo ben, sabes, currámonos, bueno, pues preocupámonos máis das fotos, da estética, redes sociales, as portadas do EP, sabes, un pouco todo en general, non é... Por, Sí, ademais de, o sea, ademais de facer música mellor, joder, da man vai eso que di Antón, cuidar toda a imagen que das como grupo ao final. E curraste unhas boas fotos de confirmación, e curraste unhas portadas de puta madre, e todo o que faga falta. Joder, creo que, o sea, creo que si, por ejemplo, xa é moi fácil, o noso Insta vas para baixo, ves un cambio moi grande. porque Sí, aparte ti, si proyectas eso, aparte de que o estás facendo máis profesional, xa che toman máis en serio, sabes? Porque antes tal, estás todo así un pouco máis ou menos, tal, eres medio gitaniño, cabras pouco, e pasan de ti, sabes? Fanche o lío, regateanche por todos os lados, pero cando xa se ve unha cousa un pouco máis tal, xa tomanche máis en serio, sabes? claro, que foi un pouco ese tamén ese cambio xeral da música en Galicia e a nivel España e demais, non? Un pouco ese cambio de profesionalización de todos os grupos cuidando máis as portadas, todos os grupos os Instagrams, xa non é simplemente subir por subir, senón historias máis curradas ou publicacións máis programadas, xa é como aínda que non queiras, se queres leválo isto a un nivel un pouco máis profesional, te obliga a todo isto, non? Porque todo o resto de grupos ti te podes a mirar grupos que están salindo nestes últimos anos e todos xa empezan con ese toque máis serio, máis tal, e claro, o que dicías agora, non? Se queres que te tomen en serio e non te chulen os festivales, as salas e demais, se ven que xa as túas redes e incluso o teu sonido é un pouco perralleiro, que non hai seriedade, claro, como non che van a intentar chulear esa xente, non? Sí. Xa. E máis, no que pides, eso tamén influe no cachete. Se cobras 700 pavos, xa che van regatear. Xa che van dicir, bueno, mira, tal, a 500, non sei que. Se lle dis, non sei, por poñer un exemplo, cobro 2000 pavos. Ou xa din, oh, cuidado, estes tíos, estes tíos xa son serios, sabes? Xa teñen un nivel. Que mellor é mentira, pero funciona. Sí, pero as apariencias, porque aquí é unha realidade, hai as apariencias de redes sociales e as apariencias do Spotify, porque ti podes despois ti podes ter unha grabación, falaba cos conducción colérica, falaba unha conversa que tivemos aquí, ou falaba con eles outro día que os vin na Mardi Gras, eles, a súa grabación que o que teñen subido a Spotify non é o mellor, eles mesmos dicían que eles o seu forte e en directo, ti os escutas en directo, eu flipei, digo, hostia, esta peña sí que, joder, danlle unha caña que flipas e sonan moi guai, sonan moito mellor que teñen en Spotify. E para os festivales e para negociar estes caches e todo, ou a apariencia que teñas en Spotify, tipo, en directo pode ser unha puta mierda despois. Pero se en Spotify sonas guai, xa tamén hai outro rollo. Se o teu Instagram é máis serio, hai outro rollo. Ti, claro, ti ahora chegas a calquera festival e dices 5000 pavos. Despois igual negocias e acabas cobrando 2000 ou o que sexa.
pero xa te van a sí que te van a tomar máis en serio porque van a mirar Sí, todo sí, eso no, e van a dicir, vale, bueno, esta xente fan as cousas ben. Despois, eu son un festival e vou intentar racanear esta peña todo o que poida, porque son un fillo de puta, sí, pero xa é distinto que se encontran todo Sí, feito merda. sí. Joder, si nos pasa a nós, si nos subimos de caché este ano, sabe? Porque, home, temos todo isto que estamos falando, sacamos o EP e tal, subimos o caché. Dixémoslle, falanos un festi, mira, cobramos tanto. E din, oh, de puta madre, que barato. Joder, pero se De, eu ano pasado faleixe e cobraba a sí. O mitad, ano pasado era menos e e tocaste era e me carísimo. 5 dicía que euros non por había. todo de lado, sabe? Pero bueno, eso é así. Bueno, pero ben, oye, se subides e aceptan, pues oye, perfecto, ¿no? É como, pues mira, Sí. genial. Seguimos sendo o grupo máis barato de Galicia. Home, eso xa se digo sen saber o que, lóxicamente non o vamos a dicir aquí, que non se esa cosa non No. hai que dicilas, pero sen saberlo, estou segurísimo que se non o máis, no top 3 de máis baratos Sí, posiblemente. fijo, fijo, fijo. Esa Home, é a dentro realidad. de un Claro, dentro de algo dentro razonable. Xome, dun, digamos, un nivel claro, bonito, porque lóxicamente hai de todo, non? non vamos a comprar o voso caché, por exemplo, cuns veciños como a de Rapas, que xa é outro rollo, claro, e non podes dicir, no, que son máis baratos que de Rapas. Pois, home, lóxico, non? Se entende tamén un pouco Sí. esa posible diferencia, está claro. Pero mira, vamos a meternos un poquinho no traballo, porque dicíades que tiveches así ese pequeno parón, ese momento de dicir, veña, ou paramos ou damos pa diante. En que momento ese vamos pa diante, vamos a profesionalizar, en que momento decidichedes que ibades a darlle forma a un novo traballo? Foi xa de primeiras ou foi pouco a pouco que dixeches, vale, sacamos unha canción, sacamos traballo completo, como foi ese proceso? Foi como un pouco surgindo, despois de falar así eso, en plan, o sea, eso non foi un día de xir tal, eso foron varias semanas Pouco a de, pouco, sí. pois, falar, non discutir, pero refírome, falar, comentar as cousas e tal, e ao final de si, o sea, todos o veña, vamos, tal. E desde aí foi un pouco ir probando a ver que nos salía, e a medida que ibas facendo cancións, que che iba gustando unha cousa, que non sei que, que non sei canto, como que xa nos puxemos un objetivo de falarmos con Chuco xa para pechar un día para gravar e dixemos, veña, aquí hai que chejar con tantos temas. E aí eu creo que foi cando sí que foi como a hora a tope. Xa imos con todo, non? Xa temos isto e agora xa non hai volta atrás. Sí, agora xa está todo falado, está todo aclarado, hai que dar unhas voltas aos temas para que queden mellores, obviamente. Eso, desde esa fecha sí que foi como poñerse presión para facelo guai, ¿no? Para volver, o sea, para volver guai. Porque, Sí, cantas voltas deron os temas? Cantos temas se quedaron polo camiño? Ou como foi? Porque, claro, imagino que dentro deste que estás a falar, non de, vale, vamos a de seriedade, tamén está o feito de non vale calquera tema. O sea, non, que xa tiñades que ter, que non era simplemente vamos a facer isto, senón que tiña que ter pois ou unha coherencia ou unha forma X, non? Como de difícil foi buscar este sonido ou isto que encontramos en Esclavos do Baile? A ver, o primeiro tema que fixemos foi a Rincadeira, que fixemos fai moito tempo, antes de plantearnos facer o EP este e todo. Apenas cambiou, eu creo. Sí, o sea, foi o que di Antón, fixemos a rincadeira, xa antes de toda esta movida, e despois, cando empezamos a facer os temas novos, vimos que non surgían de feito de rincadeira se tocamos varias veces en directo, vimos que Sí. non surgía, o sea, que os novos salían como dun estilo un pouco distinto. Entonces, como que aí tamén a rincadeira que nos gustaba e tal, demoslle unha volta para tamén que se adaptara máis ao estilo do resto dos temas e tal, e creo que a verdade mellorou bastante de como plantáramos ao principio. A ver, o Sí, resultado, o resultado final, non sei como era ao principio, pero o resultado sí que nese caso quedou moi ben, quedou ben. Gracias, Teño que dicir. pero A Fran non lle gusta, por a eso mí non me está gusta, así tío. ahora medio Eu cabreado. agora estou dicindo que tal, pero eu odio. Por qué? Non sei, tío, eu de feito non Nadie quería, en plan, sabes. non quería sacala. Non me pega non me termina de convencer co resto, tío. Non sei por qué. Pero bueno, a ver, teño que dicilo, quedou moi guai. Rollo, Está indo ben. vai ben, vai ben. Ese é un pouco é un pouco a mierda a veces, a mierda entre comillas, non vamos a entrecomillar isto, non, pero de estar nun grupo, claro, se estás ti solo, pois ti decides as cancións e a que non che gusta non a vas a sacar, pero claro, estás nun grupo
E supoño que sempre pasa o feito de, vale, sacas un EP de 6 cancións, un disco de 12 ou o que sexa, e sempre seguro que, e eu creo que se falo con cada un de vos, seguro que hai algunha canción que vos gusta menos, non? Neste caso a ti é a Rincadeira, pero igual o resto tamén tedes así como a Eh, osa que é un pouco... Antón, por ejemplo, ten clarísimo que a odia, Sí, o sea, que pois. nunca odia, pero que a que menos lle gusta, ten clarísimo. O sea, ao final todos temos un que algo che tira máis. Sí, tío. A que non me gusta a min é das que mellor vai, tío. Sí, é posiblemente Moi, a que mellor vai. moi ao meu pesar, pero... Cale? das que mellor vai. É a de Speedy Friend. Sí, esta, A é que min, a min é das que máis me gusta, teño verdad? aquí aberto e das... vai, joder, a verdad que vai como un tiro. Sí, sí, Vai ben, vai teño ben. aquí Sí, aberto sí, non Spotify é... e vai como un tiro. Que iso é o que tamén é unha movida que vos pasa moitas veces a moitos artistas, non? Que moitas cancións que tamén se meten nos traballos por... esta me gusta un pouco, a mellor a que menos me gusta, que se a publicase porque che gusta, non? Que non é que a odies, pero esta é a que menos me gusta. E moitas veces a que menos gusta é a que despois Sí. o peta. E claro, que che obliga a eso? A que siga os sinos directos, pois claro, ten que estar. Sí, a tocar a seguir. No, pero por ejemplo, co anterior EP, tío, sí que nos pasou eso. Literalmente estábamos todos, pero en ese caso estábamos todos de acuerdo en que a canción máis floxeira, digamos, era a Barricola, tío, e foi con diferencia, pero con moita diferencia, a que mellor funcionou. Sí, É que sí. eu creo que moita peña agora ti lle dis Lisdexia e automáticamente xa teñen esa canción. Igual agora entre algún das novas, pero ata agora te dicías e automáticamente non pensaban en nada máis, No, xa. E claro, Joder, No, eso, pois, mas de pois a rap nós é funcionou eso, moi tío. ben. Home, agora xa non me acordo exactamente cantas tiña, pero o Barricola debe de ir en 70 ou algo así, non? De pois reproduccións non o sei, a verdad. Igual, a ver se teño podo ni ver por idea. aquí. A ver se teño por aquí. Pois 60.000 casi, sí. 60.000, bueno. Joder, Joder, nin Que tan me mal. cago en la puta, que joder. Home, a No, ver, que está de putísima madre, no, a no, todo ver, o xa ten contrario. tempo Joder. tamén, sabes? Sí, pero, coño, pero é do 22 e ti ahora te vas con outra xente e con outros grupos xa non de aquí de Galicia, con outros grupos de outros lados que teñen certo percorrido e xa teñen tamén fama e moitas cancións non chegan a esta cantidad, o sea, que Home, decir, xa o hai de todo, pero... a mí me No, parece sí, unha sí, sí. xa con unha canción, aínda que teña 3 anos, nesta época na que vivimos, superas 10.000 visitas ou incluso as 1.000 moitas veces, xa solo superar as 1.000 xa é un éxito da hostia, que, home, cantos máis Sí. mellor, pero xa superar No, 1.000 é que vai dicir, é, vale, guai. é bastante máis difícil do que creemos. O sea, todos temos moi asumido de entrar en calquera artista e verlle millóns de oyentes mensuales, pero si te posas na piel das bandas así que empezan como a nós ou tal, é bastante difícil chegar a unhas cifras en Spotify, tío. Sí, e a veces tes algún tema que o peta que ten tal, sabe, a mellor sacas un disco de 10 temas, e tes dous que o petan a tope, e despois miras os outros, Non ten... Sí. 1500, e dis, E, joder, que e depresión. despois que tamén moitas veces falamos de cifras como que ter, pois eso, 1.000.000 ou 300.000 ou 400.000 que é a hostia, non? E a realidade despois é que o importante non é o que está en Spotify. O importante é que vos vayades a unha sala, ter xente na sala, que vayades a un Claro. festi e a xente vos acuda, porque, joder, eu Sí. aquí teño visto vir ás salas de Coruña xente que ti miras os seus números en Spotify e dis, tipo, esta peña move moita xente, miras e ves que en Coruña teñen pois 3.000, 4.000 ointes, e depois vas a unha sala de 100 personas e esa xente mete 10 personas. Entón é como, Xa. vale, Xa. teñen a hostia de ointes, pero igual é xente porque isto tamén é a realidade. Que hai cancións que teñen moitas visitas porque están nunhas listas xusta de Sí. casual que a xente te escoita e non sabe nin sequera quen eres, entón ao final é mellor ter unhas cantidades adecuadas como tedes vos, que me piden unhas cantidades que son brutales, pero lóxicas, e que despois, pois, se vos teñen en conta para festivales, que a xente vos vai a ver en salas, ou como, por exemplo, que estaba eu antes de vir a junta vosa, un colega dixenlle, agora gravar unha entrevista tal, con Lisdexia, e dime, joder, outro que me fala de Lisdexia. E tengo unha amiga que lle leva falando de vos dende que sacaches o EP de que vos ten que escoitar e non vos escoito todavía, xeñeu, pois, neno,
Ponte a Joder, que escoitalo. desgraciado. en Dios. A amiga todo o tempo dicindolle que vos escoite, agora vou facer unha conversa con vos, xa está, ten que facelo. O sea, que a realidade é esta, o mellor é que a xente vos recomende, que a xente vai ás salas e os números, home, canto máis mellor, Xa. porque, lóxicamente, se tes 50 ointes, pois é máis difícil todo, non? Pero o outro é o que Home, sí. importa. No, ao final a nós o que sempre falamos, sempre nos cunde é eso. Ao final os números de Spotify son números, non tal, o que mola é, joder, que chega o verán e che chamen de vai festís para ir a tocar, que a xente che veña a ver, por exemplo, ao concerto da Sonar, por exemplo, vai bastante guai tamén, rollo eso que mola, que falen de ti, que a xente che diga, hostia, en plan, mola muchísimo o que facedes, tal. É que é o que mola, o sea, notar como que tamén iso vai a máis, ou que tamén che dixan de hostia, en este último destedes un cambio bastante potente, tal, mola moito, non É sei que que. eso, Eso é eso, o que é o que de verdade importa ao eso final. ahora mismo para vos debería ser, o sea, o máis importante logo é que a xente vos diga, nótase o cambio, nótase que hai seriedade, nótase unha evolución. Sí. Eso, ahora Sí. mismo, máis que unha canción teña tanto, eso é o de verdad, porque eso demostra que se nota a vosa intención. Mira, No, sí, eso falando, o sea, eu creo que eso é o que hai que levarse, é o que che ten que facer decir, o sea, o que che ten que dar ganas como de seguir tocando a tope, joder. con todo, estamos aquí falando de que os números non son importantes, pero, joder, aparecedes con Ai Gallego, que eu usei para contestarlle un pavo que me tocou os huevos en TikTok, que eu usei aí a canción, joder, eso como regreso e como así como carta, así como que de representación de regreso, joder, foi unha cousa de decir, mirade como volven os Lisdexia, pero o Lisdexia de verdad, aquí non Sí, ben fuerte. máis sí. máis serios, mellor sonido, pero volvemos aquí con cantando as 40 a xente. Pois sí, a verdade hai máis dun tema que é así, A ver, Ten ese Sí, rollito, ao sí. final hai dous ou tres que son que teñen teñen a esencia de Lisdexia, digamos, ese eu toque vacilón de entre tocarche un pouco a moral o de borrachos nacionalistas, por exemplo, a min ese min paréceme, o sea, unhas barras, como se di, Pero unhas iso é barras. porque ti conoces peña que é así de verdade. Claro, Por eso esa é a ves. movida, tío. Esa é a movida. Sí. Bueno, en xeral xa non que coñeza xente que tamén, senón unha das últimas veces que fun ao Avante era o que vi ali. O sea, unha das últimas veces que fun ao Avante eu vía a peña, eu non a coñecía de nada, pero eu estaba ali no Avante, falaba con este colega, de feito, así, a raíz de tal, puxelle ese tema e digo, mira, escoita este tal, e falábamos un pouco de como o Avante, por exemplo, mismamente, o ambiente de ali pasou por completo de decir, a ver, que ti estás aquí, por que estás? O sea, ti vives aquí, a ver se despois te podes ir a algunha casa ou a algún sitio a facer cousiñas, pero non estás aquí polo que realmente a xente íbamos ao Avante no seu momento. No, sí. E xa non só eso, o sea, é que cada vez eso pasa en máis sitios, digamos. Ao final vaise perdendo un pouco a esencia, por decirlo así. E pasa tamén que isto é un melón que vou abrir eu e despois vos colledes ou simplemente non decides nada e cambiamos de tema, pero pasa tamén un pouco agora mesmo tamén na música, en como pode plantexar algunha xente a súa carreira ou tal, de, non, me vou a subir a unha ola de criticar ou falar ou comentar cousas que dis ti, pero se ti non eres así, se te coñezo como eres na calle e me estás cantando cousas que dis ti. Sí, hai moito reivindicador por aí que non... Claro, o sea, no, é como dicir, a ver, vale, reivindica, pero se reivindicas algo porque crees. Que dicir, no voso caso, o que estáis a cantar, xa o cantabades antes, xa tiñades esta cousa, non é que de repente digades, non, os Lisdexia ora fai isto, non, que ves xente e joder, pero se sei que non eres reivindicativo no teu día a día, non, que non pasa nada, podes sacar música e non reivindicar, non é obligatorio, non, que tamén hai que sacar música que non reivindique, pero sí que tamén un pouco así, joder. Ya. A ver, isto realmente, a idea deste tema, que xa o deixamos en algunha entrevista, do tema de Ai Gallego, foi por un comentario que puxeron nun videoclip de Lisdexia fai moito tempo, que poñía o tipo, si falades un pouco peor o gallego, non o falades directamente, ou algo así. Aí foi, dixamos non. Sí. Espera. Claro, é máis era un tío que falaba en gallego, sabes? Non é... Claro, é que eso Que iso é é peor. realmente xa máis heavy, máis triste.
Aínda. Que che veñan a dar clases de como falar en gallego cando las falando gallego toda a vida, tío. Xa, a ver, que sí, que temos o acento da costa, porque é o que hai, tío. Todo o Claro, mundo, en todas as partes de Galicia teñen un acento distinto, o sea, non é... e, Eso é o que o fai guai, tío. Claro, e eso non é pode, e joder. para min é o bonito, realmente. O sea, o Claro. bonito que temos, temos aquí outras linguas, as variedades. Que cada zona ten as súas palabras, cada zona ten a súa forma de dicir as cousas, e a min me pezo bonito joder, a min que faledes vos ou outra xente de algunha outra zona de Galicia e dicir, esta xente da Costa da Morte, esta xente de non sei que, esta xente de tal, e eso, joder, que te recoñezan e sepan de onde eres pola túa forma de falar, para min creo que é maravilloso. O sea, Sí, a mí mola, tío. no, Mola, por mola. que tens que corregir ti, realmente? Tes esa forma, por que tens que corregir? Se algo que aparte está recollido. Quer dicir, os libros, ti falas con filólogos, e os filólogos galegos, ou incluso no castelán, co andaluz, ou co bable, ou co calquera cousa, pero son variedades lingüísticas que están recollidas. Quer dicir, non é que de repente vos estedes inventando algo, non. Xa se recolle dende fai siglos. Bueno, siglos. Sí, Dende claro, fai anos. a parte dese, sabe Dios como falaba, sabes? Esa é outra. Eu creo que en ningún sitio de Galicia se fala o galego normativo ese que sale Home, é nos como libros. se eu que meto castelanismos por doquier, me poño a criticarvos a vos porque ou a xente que mete SE ou GA de como, a ver, mírate ti que estás metendo castelanismos, quero dicir, eu non son quen tampouco para dar leccións Claro, en a todos alguén. os sitios hai algo, sabes? Todo o mundo fala con algo. O sea, non é... En ser idioma puro non existe. E como foi a idea de meter as fanfurriñas aí no tema? Por que ese toque? Que eso sí que tengo que decir que me sorprendeu para ben, pero sorprendeume ese toque aí distinto. Eso, a verdade, é que foi idea de Chama. Sí. O resumen para min é porque Chema nos leva rompendo a cabeza moitos anos con facer algo así. Sí. Eh, Porque a Chama tamén para eso xa, está moi ágil, sabes? Di, bueno, Sí. estas movidas gallegadas se están petando, hai que facer unha. E Sí, é máis, ao conocía tema a elas entraba porque guai e tal, entonces tuvo unha idea moi guai aí, a verdade. sí, porque sí, queda eu guai, conocía as chavalas porque non queda tocou con artificial, non elas queda en mal, Amores. queda moi ben. E nada, Claro, a falou movida con foi un pouco elas. que planteamos, planteamos o tema. E Chema dixo, joder, entraba guai esta parte, non sei que tal, veñamos a ello. E de aí foi cando surgeu o que di Antón de que o se pusemos a pensar en plan quen pode facer isto, quen nos conozamos e nos pode axudar tal. É o que di Antón, rollo, que les conocían a elas e tal, Sí, aí surgiu. preguntaronlle, dixeron que sí, que lles molaba a idea, enseñamos o tema, tal, gustoulles. Dixeron que sí, e viñeron ali un día a gravar. A verdade é que se portaron, viñeron a propósitos de Muros a Santiago para gravar o tema, despois aproveitámonos de que estaban ali e fixémoslle cantar os coros de outro tema máis. Xa que estaban por ali, non, pois mira, xa que Porque está. nós somos malísimos, tío. E dixemos, joder, nós somos malísimos, esta sala lles guai. Mira, fase isto tamén, xa que está. Pero non, moi guai con elas, a verdade. Home, así Eu xa creo que quedaron moi ben os temas. é que sí que a súa presencia, joder, esas cousas que o mismo que falábamos antes. A veces pode quedar como moi artificial ou pode quedar como fora de lugar, non me gusta en este caso, aparte vai guai, o sea, realmente sobre Sí. todo en el gallego que como é o perfecto, o sea, que decir, é como, vale, me criticas este metal, pum, te meto esto aquí, xa te doy por todos lados. Sí, claro, Sí. era a idea. Tamén che dixo, eu Javi e tal, tiñamos un pouco de medo de que o rollo non quedara ben, sabes? Porque vimos un tema que é máis do noso rollo, sabes? Máis de guitarreo, máis punk e tal. E de repente no cacho que entra ese ritmo de moñeira, hai un frenazo de metrónomo. No, freno no. Sí, freno, creo. A ver, acelerase un Cambia o pelín o metrónomo metrónomo, de pero repente, empeza o rollo do tambor e tal, e despois cando acaba esa parte, volve a arrancar a toda hostia. E dixemos, a ver, isto realmente é como un parche, sabes? Que lle metes aquí a machete e a ver como nos queda, porque a mellor isto non mola. Pero ao final, eu quedei moi contento, a verdade. E como foi o proceso de grabación co conto este que estamos falando moito, que estamos repetindo moito de profesionalizarse, de facelo máis serio? En que vos cambiou? Como cambiachedes a hora de metervos no estudio? Cal foi un pouco a mellor a rutina ou
ou o feito de ir a gravar máis días, menos días, ou preparar de outra maneira? Como foi nese caso? Em, Foi un pouco unha mescla de todo, no? De levar os temas moito máis traballados, con moitas máis voltas dadas, todo bastante pensado, tal, e demais despois chegar ali, botar moitísimas máis horas que para calquera outra cousa que fixéramos nunca, pero moitísimas máis, Sí. e máis que, bueno, gravamos con Chuco sempre tal, e Chuco fixo tamén un traballo de produción bastante potente, rollo, en todos os temas sempre encontraba algo máis que sacarlle tal, algo máis guapo, e, joder, ao final marca un pouco a diferencia tamén. Sí, cambiamos cousas ali. Estuvo guai. Aparte, Moi ben, moi ben. aparte currámonos un pouco máis o, o sonido que queríamos conseguir, sabes? Tanto os sonidos das guitarras que a distorsión, o baixo metemos unha distorsión tamén, bueno, andamos aí con cousas. Ca voz tamén, probamos varios micros distintos, hasta que topamos un que encaixara guai ca voz de Franca, a forma de cantar que ten, eso que tamén influye. Casi que eu creo que o que máis se nota é que nos curramos máis eso, sabes? O tema de buscar ese sonido ese que che dá a identidade un pouco máis a fondo. Que pode parecer unha tontería, Sí, pero que, joder, solo o feito de un micro, un micro X ou un micro Y, xa sí, dá cambia moito, un cambia moito. toque moi distinto, eh? Joder, probamos ali varios e a mí había 3 ou 4 que se notaba a diferencia moitísimo, pero moitísimo. Tamén ali escoitando con altavoces vos e con equipo vos, sabes? Despois a peña escoita todo no móvil e nos altavoces do coche e aí xa... Sí, Pero bueno, sí, aí non pero se de not... primeiras aí a non, intención ten que ser boa, sabes? Home, pero isto é unha realidade que vos sabedes, e calquera produtor que lle preguntes, o sea, ten canto mellor sone canto sale no estudio, porque se xa sale mal e ti vas a un coche un Sí, coche que ten 20 anos vais e a os Sí, ser. altavoces unha solo vai ir mierda, a peor. aí xa olvídate, aí xa é como me cago en Sí, Dios. Sí, De outra eso forma é vai certo. sonar mal, pero bueno, hai unha base máis sólida. sí. No, sí, así un pouco o cambio, para mí o cambio que demos no estudio foi que é o que di Antón, que lle botamos moitas horas eso, buscando sonidos, buscando equipo con que gravar ou co que sea, e por eso se leva así de guapo, creo. Que guai, que guai. Mira, vos preguntaría unha cousiña máis do EP, pero non me abades antes, porque claro, dicía unha presentación que fuchedes anunciados no Caudal, que xa falaremos tamén agora un poquinho máis adiante deso, pero hai agora unha festa, presentación na Sala Sonar, que non creo que se me olvide comentala, que é o día 9 de maio. o día 9 de 9 de maio maio. con Brass Antifa que vos van a telonear, que xa levades no momento de gravar isto, casi o 50%, ou 50% levabades ou algo así me pareceu ver, Algo máis da mitad. Ahora mesmo estaba outro Algo día máis, en creo. algo máis da mitad, ahora non sei en canto está, a verdad. que igual cando salga isto que vai salir antes de acabar o mes de abril, non sei ahora mismo do que día é, o lunes ou martes, pero igual cando salga isto, xa está cerca do sold out. Eu vou poñer por si acaso o enlace aí, pero Bueno, moitas ganas tedes de eso, non? Moitas ganas tedes de agora presentalo, e aparte, joder, sí, que está guai, o número de venta vai por bo camiño, tedes moitas ganas, non? sí, a ver, é que despois de todo o traballo duro, entre comillas, sabes? Porque metes horas, curraste, bueno, chama xente para portadas, compós, ensayas, vas a gravar, botas ali desde a mañá hasta a noite, mallando e gravando todo, repetindo, tal. Ao final aí, con todas esas gestións de preparar todo, meteste bastante tudo, tío. Entón, o guapo é tocar. Claro. Xa que te Sí, curras o algo de guapo, o verdade, guapo é pois, agora todo o coño, que pois ven. agora quero disfrutalo, sabes? Quero que aproveitar esa parte boa que ten tamén. Claro que o camiño é divertido, ten cousa complicada, non, pero está guai ir a gravar, quedar no estudio, Claro, esas cousas. que mola tamén, É pero a ver, divertido, tamén está chega guai, un e días aparte que cansas. sodes colegas, se leva de outra maneira, non? Pero claro, ao final o que queredes é presentar todo eso en directo, e que a locura das cancións se vexa en directo, non? Sí, Claro, ese é o justo. rollo. É que, ademais, eu creo que xa temos falado varias veces, a movida de Lisdesia realmente, rollo guapo de Lisdesia realmente é o directo. E eso Sí, creo que notase bastante. O sea, creo que hai moita diferencia entre escoitalo en Spotify, como dixemos antes, e ir ali a velo. É que isto é a realidade. Eu teño aquí falado moitas veces, hai grupos que, lóxicamente,
pode sonar moi ben en Spotify, como en este caso ahora vos con este traballo, Grande Amore, por exemplo, pero vos Grande Amore, por poñer así, Grande Amore, casi o exemplo que poño sempre, non? Pero son dous, tamén un exemplo seu, que diste, vale, ti escoitas en Spotify, está guai, te mola, eu teño os vinilos de puta madre, os escoitas, pero ti vas aos directos de Grande Amore e a puta hostia. Sí, Rapans flipas. tamén outra cousa. Eu escoitas de Rapans en Spotify, sí, está guapo, pero ti vas aos seus directos e joder, Mola moito, sí. cambia Sí. todo por completo, non? Hai grupos Sí. que un rollo máis tranquilito, un grupo pop ou tal, que máis tranquilo, pois bueno, non se nota maior tanto a diferencia, pero en caso como os vosos que buscades ese festa, o que buscades ese baile, o que buscades esa jarana, dende logo, claro, a clave está no directo. Claro, aparte sempre liamos bastante, sabes? E eso a xente mola tamén. Claro, o sea, sempre buscamos pasalo igual de ben que o pasamos nós nos concertos eses como os que mencionastes ti, de Grande Amore, de Rapans, como éramos de Troutalina, como rollo, eso é o que queremos que a xente se leve esa sensación, ese recuerdo, joder. Dentro do que se poida contar, porque claro, non se poden contar, non se van contar cousas que a xente ten que ver ese día en directo, pero mantendo esta locura que estamos falando, pero que cambios ou en que vai evolucionar o vosso directo? En que se vai a notar esta profesionalización, esta seriedade un pouco máis musical? A ver, eso eu creo que se vai notar sobre todo en que levamos máis cousas con secuencia, sabes? Entón levamos todo o metrónomo, vai todo máis mallado no sitio. Hai cousas que antes tocábamos que no grabado, no EP, tiña pois pianillos e cousas así de fondo guais que en directo non as tocábamos porque non temos a nadie que as toque realmente. E agora tirámolas, sabes? Sonan por stems, a ver. E eso vais a notar, eu creo, en tema sonido e Sí. tal, vai molar. Vai ganar como calidad, sabes? No Ese sonido. acompañamento, non? Esos detalliños que non son Claro, tan pero son importantes, esas pero que cousas axudan. que xa están de fondo, pero xa o notamos nós ensayando. Nós agora, obviamente, ensayamos que as secuencias tal cual como estemos para o directo, e joder, xa tocando, a dis, coño, agora este tema mola moito máis. E levámoslo tocando 3 anos. Sí, sí, no, dá un Xa pouco se a nota. sensación de ser moito máis potente, moito máis profesional. Mm. E máis, despois, eu que sei, outras cousas como tamén as cancións que levas ao directo que cambiaron tal, hasta ahora mítico de que sempre tocamos algunha versión do juego porque nos mola, agora, por exemplo, nada, pois... Sí, tamén. Agora vamos todo temas propios, bueno, menos aí unha pequena parte tal, en final e así, pero a maioría, o sea, o que é o gordo do concerto é todo noso. E polo resto non cambia moito, vai seguir sendo a mesma locura, Bueno, pero ou máis. xa esa parte de poñer temas propios, que xa o parte do setlist, xa sexa cousa vosa, xa tamén é un outro punto de, vale, xa estamos aquí, que dicir, xa é isto é todo noso, lóxicamente, está guai moitas veces meter algunha versión ou algunha cousa que pode quedar guai no rollo, ou algunha licencia que vos podes permitir, pero xa cando un setlist dun grupo xa é todo propio, e no voso caso que xa tedes un percorrido como para poder facelo, xa hai moitos temas entre o antigo máis agora que a xente vai recoñecer, xa tamén é como, para vos ten que ser tamén de, oye, mira, temos xa, podemos defender X tempo de directo con cousas nosas. Ten que tamén dar orgullo, non dar alegría. Sí, sí, de feito é algo que sempre dixemos en plan isto hai que parar, o sea, hai que conseguir parar de facer isto. Rollo, temos que ter os suficientes temas o suficientemente guapos como para que enchemos todo, o sea, para que enchamos todo guai. Que seguimos sin telo, pero xa estamos máis cerca. Bueno, pero xa... Anda aí, pero sempre hai que deixar algunha cousiña desas que molan demasiado. Claro, pero mola moitas veces. Quer dicir, cando ves un grupo home, unha versión, dúas ou cousiñas así, pois está guai, pero sí que agradecese, non? Porque aparte que últimamente estou vendo moita xente tocar aquí na Coruña, que vou aquí a calle San Juan, a ver xente tocar os domingos e tocan versións. Eu me mola ver ese rollo, pero agora digo, claro, se vos vou a ver a vos ou a outro grupo de 45 minutos son 6 cancións súas, 12 cancións de outra xente, como non, coño, que paso teño xa outro, quero ver xa, Para eso vou ver os outros, Sí, claro. punto. quero ver cousa vosa, Xa. ou se me tocas unha versión que sexa
da forma propia, non? Que le vedes a versión que sexa ao estilo Lisdexia, que diste, bueno, pois así sí. Sí, que eso é un pouco o que facemos nesa parte que é así un pouco tal. Mira, Que é unha versión que xa viñamos tocando, xa viñamos tocábamos Que Dolor de Rafael Agarrá, pero en versión punky extrema, sabes? En versión lisdésica de Pero dar é a todo. maneira, tío, non? Si non é... outra data que está xa anunciada, porque creo que non tedes máis anunciado, só tedes a da Sonar, se non me equivoco, estou aquí mirando, creo que só tedes a da Sonar, pero sí que se anunciou xa a vosa participación no Caudal Fest a finais de setembro, está o Venres 19 para ser meses chatos, que eu, joder, estaba, tiña que escribir a noticia para Mundo Sonoro, que estou colando con eles e tal, e chegame a nota de prensa e me poño a ver Zárata, Kika Varela, non sei que, xa vexo o músculo que me sorprendeu e de repente vexo Lisdexia e foi como que? Digo, Que fan estes aquí? sí, porque Mataos como se meteron aquí. sí, o sea, é certo que me sorprendeu para moi ben de dicir wow, porque xa me molou o feito de, vale, metes aquí Cabarela, que o tipo o está petando moitísimo, metes a Músculo, que é unha banda que tampouco pensaba eu que iba a estar nun festival dese nivel, e estades vos, e alegroume moitísimo o feito ese de que chegades vos, sacades o EP, e vos colades aí xa, polo menos, non sei outra que outras podrán salir agora, pero é como, mira, aí no Caudal, que a min é un festival que me mola moitísimo, que me gusta sempre ir, e estáis aí, supoño que para vos, dentro desta, volvendo ao mismo, non recurrente, desta profesionalización, desta seriedade, entrar nun festival como este, que ten que tamén se dicir, wow, esta decisión que estamos tomando, oye, merece a Sí, pena que porque está funcionando. nos están tendo en Sí, conta sí, esta sí. xente, non? Co que falábamos antes. Sí, bueno, tamén está Sí. confirmado o Fene, creo, o Fene Rock. Ah, é verdad, sí que está, é Que verdad. tamén estamos aí No Fene tamén, Rock que bueno, tamén. a ver, home, non é un caudal, pero tamén é un Pero festival. tamén un mítico, Claro. sí. Sí, tamén, joder, mola que flipas. É un Sí, mítico. nivel alto, Cantas está bandazas pasaron por aí, bueno, e están Por este eso, ano tamén. Sí, No, si, de feito, o Fenerrock este ano ten un cartel potente, a verdad. sí. Jódeme Pero sí, en plan sempre, eu que sei, que ao final estás traballando todo, bueno, un ano e pico que sea de traballo para isto tal, e despois veste nun cartel como do Caudal ou do Fene ou cousas así potentes e dis, buah, isto mola que te cagas, rollo. Sí, mola. Dache ganas de seguir, sabes? Sí, dache un subidón, tío. Aquí se curras, si te matas a currar e non che chaman para ningún lado, diste, joder, pa que fago isto, tío? Claro, porque Estou perdendo aquí horas e cartos e de todo. e a mí neste caso como a vos, non? Dades este salto, metedes cartos, metedes tempo, dadeslle unha volta a todo e xa ver que, oi, xa este ano de repente, pois, por lo menos eso, que están anunciados estes dous, a venta do primeiro concerto vai funcionando e tal, xa é como, vale, o futuro veremos a ver o ano que ven, dentro de 2 anos, 5 anos, como está o grupo, que a saber, oxalá que cada vez máis arriba, non? Pero por lo menos xa hai estes pequenos premios que xa din, vale, pois mereceu a pena, non? E a realidade é que vivimos nun mundo o mismo que falábamos dos números de Spotify. Non é importante, o sea, non é obligatorio estar en festivales, pero a realidade é que se este ano estades en 3-4 festivales, 3-4 sitios así, aparte de máis nombre, non? A realidade é que para moita xente o feito de estar no Caudal, o sea, para min, hombre, se estás no Caudal me mola, se estás no outro lado, eu vos vou a valorar igual, e moita xente tamén, pero estás no Caudal e como, wow, estás no Caudal. Sí, mas Sí, chegas a xa moita estás, máis xente, xa é hai un nivel un moitas máis poquinho posibilidades de darte a conocer. E máis, ao final, é un pouco o que buscamos tamén desde que empezamos a tocar, rollo. Nos empezamos a tocar porque víamos a bandas como Terbutalina tocar en Revenidas ou así, e dixemos, non, rollo, quero ser eles. E agora, que pouco a pouco te vas vendo un pouco no sitio, bueno, no sitio, estou exagerando moito porque hasta vernos aí, cuidado, pero que pouco a pouco vas entrando un pouco en esa dinámica e tal, joder, é o guai de ter un grupo, non? É o guai de ter uns amigos cos que vas a tocar por aí, a pasalo de festa despois de puta madre, a pasalo de puta madre ca xente, e pouco máis, tío. Sí, a ver, é o rollo, tío. E a Porque máis, ganar pasta desto non é... claro, a ver, No, tampouco é un objetivo, entonces. É que se o tes como objetivo vas te rayar e valo deixar, tío. Porque Sí. eso, para chegar a eso, tío, tens que mallar moito. E ventedes aí exemplos cercanos que xa nomeamos aquí, o que costa chegar e cando Sí. e isto
moita xente, eu teño falado isto con algún colega. Agora hai grupos como Rapans ou xente como Moandro e demás que igual, pois sí que lóxicamente teñen outros ingresos e xa pois seguramente se poden dedicar ao grupo de outra maneira, pero non por estar en 20 festivales a nivel Galicia indica que estás vivindo de eso, porque Sí, gravar un Nada. disco son tantos miles de euros, que son X. Ir a tocar a Lugo, o sea, no voso caso, mismamente ir a tocar a Lugo, xa hai cartos de gasolina, cartos de alojamiento moitas veces, porque hai festivales que che poden pagar o alojamiento, outros que non, estas cousas que se sabe como é o rollo, pero hai sí. moitos gastos para facer Ou que non queren, o que sabes? Porque, por exemplo, ti vas ao Caudal e dinche, sí, estás no cartel do Caudal, pero mira, ti alojamento non che dou, búscate a vida. E ti vas igual, sabes? cara, hai Non estas nos vas cousas. mandar a merda ao Caudal. Se for No, un claro, festivaliño así pequeno, pois o mellor arriesgabas, pero sendo así, no, porque hai moitos, pois que dicir que hai moitos gastos e non por estar en X festivales, porque a xente igual di, está no Caudal e xa, no, ainda que Xa, non, non. hai cartos e eso, se des ese objetivo de, no, vamos a ser ricos, buf, o deixas Eso, xa, no, eso eso, non existe, eso o eso olvídate. non deixas. existe. O sea, o podes ter, eso igual o podíades ter cando originalmente Lisdexia empezou a formarse, igual podías ter a mente de chavalitos jóvenes que empezas a montar un grupo e diste, Porque eres un vamos a ser ridículo. famosos e ricos. Non chega con un ano, verdad, para dicir, no, aquí Sí, como sí. moito vamos a ser famosillos. E xa. No, No, claro, a si, ver. si, si, toca, Ti si estás tocamos tú un que plan... plantear así, de ir am- a tocar, pasalo ben e listo. Despois, se che vai moi ben, pois ao mellor sí que te podes plantear ganar pasta con eso, pero de primeiras olvídate. claro, a movida sempre foi... O sea, a Licea sempre empezou por lo que dixemos antes e a movida sempre foi o día que toquemos, se algún día chegamos a tocar un verán por toda Galicia o sea, xa está, Xa non fe falta nada máis. o techo, O verdad? resto, Xa con esto xa estamos. sí. Con isto está todo máis que cumplido, máis que satisfeitos, máis que a leche. E ademais, vos que sodes xente como a min, que vos gusta os festivales, que vos gusta ir, aínda que non toquedes, pois mira, se por riba vos chaman a tocar un festival e Claro, tocades e moito. despois estades xa no festival, pois mira, 2 por 1, non? Xa é o win-win. Claro. De gratis ali e tal, está guai. É que é o que dixemos antes, mola ir a tocar porque tocas é o mellor do mundo, pero tamén mola toda a movida que hai despois de tocar o de festival en sí. Cos grupos cos que coincides, estar por ali a xente. E aparte, Sí, sí que é verdad conocer xente, facer amigos, que, eso ao final que é o máis guai, tío. lóxicamente ti sales nun Son do Camiño, nun Caudal, nun Resurrection, os grupos que poden tocar no Resu e demais, e non vas a gañar un milleiro de seguidores, non vas a gañar a pasar a ter 1 millón de ointes, pero sempre tes algo, sempre gañas, sempre Sí, vai a haber o que se nota é que ganas moita repercusión, e máis que despois, hostia, vas ali, estás tocando nun festival con uns equipos e con unhas cousas que poucas veces ves. E con outras bandas que flipas, que dis Claro. ti, joder, que fago tocando con este tío. Falaba nunha conversa anterior á vosa con os Lucenses Beach Avenue, que o ano pasado eles tocaron no Caudal. Tiveron bastante xente para ser tamén primeira hora, tiveron un ambiente moi bo. Dicían isto, non? Que para eles foi xa só o feito de subirse a un escenario que dixeron que os trataron de puta madre, que fliparon, pensaron que os iban a tratar como la mierda, e non, os trataron como se fosen os cabezas de cartel, estar ali, ver o equipazo que poucas veces vas a ter a oportunidade. Tes xente, fliparon eles, dicíame que era, non sei se era o guitarra ou o baixista, que levaba un ampli, levaba unha cousa ali para colocar tal, montaron, fixo unha prova de sonido, estaban probando, chegou un dos técnicos do festival, que lle dixo, mira, te voy a mover esto un poquito, que se está acoplando al micro. Él flipó de, me lo está pidiendo por favor, ¿sabes? Él pensaba que cuando fallase alguna cosa estas que llevan a llegar, mover todos sin decir nada, o tipo de escenario, no, mira, te lo voy a mover, ¿vale? ¿Te importa que te lo mueva? Sí. Tal. Y él quedóse como, que me lo están pidiendo por favor, que me tienen en cuenta. Y esas cosas Si no te estea tienen que outro gustar. lado, chega ali, pégalle unha patada e Y a fa. tomar por Sí, culo. sí, ao final eso, igual vai ser o festival máis o sea, o máis grande ou máis pequeno do mundo, e todo depende, a tua sensación sempre vai depender de como che trate todo o mundo. É como, eu que sei, como cando vas a un bar e che tratan fatal. Hmm. Rollo, ao final, eso é a sensación do trato que teñen as persoas hacia ti. É o que che fai levar tu recuerdo guai ou jodercho, Sí, básicamente. porque seguro que vostedes moitos festivales máis pequenos de menos nombre en canto a fama, pero que vos trataron
de Sí, puta madre, impresionante. con Sí, equipos moito peores que pode haber nun caudo, pero que diste, vale, o equipo non é tan bo, pero o trato humano merece a pena. E iso tamén é importante para vos, porque ao final, Sí, volvemos ao mismo, non ides a gañar 1 millón de euros por cada actuación, pois por lo menos salir disfrutando do concerto e sentindo que vos claro. tratan como profesionales. Sí, sí, exacto. justo. É que é así, se non, Sí, se de non, feito, non se queda eso, nada. claro, é que eso é o que se busca, o que ao final o que valora, xa é o sitio que dis, hostia, aquí quero volver, que, tío, pasámoslo guai, trataronos que flipas e todo moi ben. Que, Por ainda que sea moi pequeno ou que sea o que sea, da igual. claro que, Eso ao final, despois outro, Sí. E sobre todo, joder, e se que a estás xente ali que, vendo uns artistazos, mellor aínda, tío. Sabes? mm, Mola máis. O que pasa é que eu xa me estou vendo ali despois a noite catranca dicindo, mira, é o que fago aquí con este ao lado deste. Pues, eu, aquí, bebendo cubatas, tal, tranquilo. eu xa me estou imaginando a imaxen con vos aí mentras que Varela pecha o último concerto ali xa me estou vendo a imaxe de como imos estar todos. Xa me estou vendo a min. é fácil de adivinar. E máis ti xa Que vivistes va, que va. tamén con algún de nós algo deso. Sí, xa hai experiencia, xa hai experiencia. O sea, xa hai bastante Sí, experiencia xa... de como se terminou. Todo diversión, é o que nos representa. Xa hai experiencia. Mira, eu contado de non caer, o resto me o O resto me caso é non lastimarse. con non lastimarme o resto vale. Mira, vamos a facer antes de que se me olvide, porque creo que, claro, con polos dos falei, pero non existía o cuestionario da Canle. Agora teño un cuestionario. Hostia. Hai un cuestionario, unhas preguntas que creo que non, en ningún caso por as fixen, creo que non. No. Son preguntas para saber se sodes psicópatas ou non. Joder. Vale, son unhas preguntas que como sempre, como digo, hai xente que pouca xente, porque non me ve moita xente, é certo, pero algún me di, joder, sempre diso mismo, xa, porque non sei que xente vai a repetir. E son as preguntas típicas, como as que ten Broncano en la revuelta, non? Que el pregunta polos cartos, e eu sempre digo, hombre, o que falamos, preguntaros por cantos cartos tes no banco, pois, home, É unha tontería, creo. igual, Sí. igual tedes unha herencia familiar personal que vos dá un carto alto, pero non ten que ver co grupo. E despois preguntar por as relacións sexuales non é por meterme na vosa intimidade, que a mí me suda apoio, o sea, vos preguntar, oye, canto tiveches o último mes, pero nese caso, quen se vai a sentir na merda vou a ser eu, seguramente, porque a pouco que digades vou a dicir eu, joder, mira, que o tipo dixo 0,5, para que eu nin eso. O sea, eu nin me toquei, sabes? E como digo, vale, non quero afundir nos cartos. Joder, o mojón este, tío, triunfa moito máis. Claro, eu vou dicir, pois non me quero afundir eu. Entón eu encarguei un cuestionario de preguntas psicolóxicas que son preguntas culinarias, pero que van a indicar como sodes cada un de vos, vale? Entón, Vale. vamos Vale. son 3 bloques de preguntas, cada unha con 2, 3 preguntas, pero son 3 bloques. Primeira pregunta. Ben moi ben para a hora na que estamos, hora de cenar, vale? Tedes 2 opcións. Na casa non tedes nada na cociña máis que cereales con leite. Calquera tipo de cereal, calquera tipo de leite, se sodes os que toma leite da avena e estas cousas, pois perfectamente, oye, cada uno sabe lo que toma, pero se acepta eso como cuestión. Pero solo tedes eso na casa. Ou a outra opción é ir ao vosso restaurante ou bar favorito, no que fan a vosa comida favorita, pero tedes que ir camiñando baixo unha chuvia torrencial durante 30 minutos, chegar ao bar, que nese momento as condicións higiénicas deixa un pouco que desexar, coller a comida, levala baixo unha chuvia torrencial para casa, e si na casa pois podes quentala, podes preparala, pero tedes que comela con ese circuito. Cal das 2 cousas preferides? É igual como cereales, tío. Eu non me mollo nin de coña. Como Hostia, cereales, joder. fijo. A ver, tamén depende moito da fame que teño, pero se teño que andar media hora e vir de volta outra media hora, mira. No, cuidado. Chovendo Eu se é así os cereales 100%. Ahora, pensaríamos, pero os cereales. E, vale, lexís cereales. E que botedes primeiro? Leite ou cereales? Primeiro leite, sempre. Sí, primeiro leite, despois os cereales. Cereales, vou nos comendo, meto outra vez, como outra Sí, vez. va rellenando, para isto creo que non hai discusión. Para que estén no seu punto de crujientillo, sabes? A mí se me hablando Sorprendente, pero curiosa respuesta, ves? Aquí me esperaba eu... Pero isto terá un resultado, dirásnos algo se estamos Sí, locos ou non. despois ao final dovos o resultado. Ahora, polo de agora está sorprendéndome bastante. Outra situación.
Pedides unhas pizzas, vale? Quedades aí o grupo, tal, pedes unhas pizzas, tal, e dices, veña, vámonos de festa, levamos toda a tarde ensayando, estamos a carallo de tocar, estamos aquí xa cansos de todo, sobrou uns anacos desa pizza, vale? Salides de festa, sobrou uns anacos, e volvedes, pois, a altas horas, ou a primeira hora da mañán, despois de tomar unhas cuantas bebidas espirituosas, que sei que non vos gusta, pero bueno, ese día coincidiu que sí que caeron algunhas sueltas, con estes hielos que o hielo a veces de noite non sei que lle pasa que te deixa un pouco así mareado. Chegades a casa e tedes esa pizza aí, chegades con fame. Primeira pregunta, contemplades comer esa pizza nese momento da noite ou da mañán? Sí, Ah, coño. como a fijo. Vale. Cago en Dios. E ora, Non tiene ninguna duda, vamos. e ora a parte importante, como a comedes? Fría ou a quentades? Fría. Sen A dúbida. mí eso xa me preguntastes. Fría, fijo. De feito, fixeno o viernes pasado, baixamos a tomar unhas cañas, e cando cheguei a casa, meus pais na rampisa, había uns cachos e non lle dixen ningún. Así tal cual cheguei, senteime, comín todo e fun para cá. Se fora o sábado non a comías en la cubera que non che daba. O sábado fun dormir. Non había xa capacidade nin para comer, non? Nah, a ver, tampouco tanto, pero bueno. No, a ver, tampouco era para tanto. Pero por unha vez que está peor que min, sabes? Teño que... Hai que aproveitar, hai que darlle aí, non? Claro, Vale, último bloque. Tortilla de patacas. Con cebola ou sin cebola? sí. Con 100%, tío. Obligatorio. O sea, pero sodes destes que ten que ser sí ou sí, e se vos la No, poñen de outra no. forma, Eu non a si hai queredes con- ou si hai- abrides a posibilidade? No, eu se hai con cebola, pois cómese tamén, pero prefiero sí. É igual, o sea, dá toma que aba sin cebola, pero con cebola dá en plan ten moito máis sabor, tío, E funciona máis. aceptades meterlle chourizo, queixo, outras Sí, cousiñas ou só de santieso? Sí, pero eu levo peor eso que aceptar que non teña cebola, verdad? En plan, o sea, que dijo que sí a todo, pero prefiro No, tortilla a min clásica, tío. mólame a peña que lle mete xamón, que lle mete chourizo, a min eso mola, Sí. Bien. Vale. Vale. E agora, a tortilla moi feita ou estilo Betanzos ou un punto intermedio? Que preferides? Algo intermedio, tío. Estilo Betanzos. Pero que se desfaja Que ultra sangre, líquida. sí, que sangre, que sangre. Que A ver, sexa, a mí mola, que a este mí mola navegando que este todo. moi jugosa e Sí, que como este si líquida, fora pero sopa, non tío. tanto, tío. Que a teña que comer como se fora sopa. O sea, se a ti te poñen a sopa de tortilla, non a comerías? A min, Sí. non, comería, pero prefiero que este un pouco máis feitiña, non que este feita que sea un pedrolo, pero eso, que tirando a desfeita, pero que este un pouco así jugosiña, tío. Que sangre, que sangre. Eu quero dicir aquí unha cousa porque algunha persoa di no, es que si está estilo Betanzos vou a coller a salmonela, vou a poñerme malísimo. Eso. Spoiler, eu fai uns anos comendo unha tortilla mazacote nun bar aquí en Culleredo, comín a tortilla mazacote e pillei salmonelosis. Quero dicir, Hostia. que non, que como putada. es que está cruda y te vas a enfermar porque se puede uno enfermar, ainda que a tortilla esté aparentemente de puta madre. Quero dicir, vale, eso para xente que non, porque a xente, no, es que non la como porque me voy a enfermar. Vas a enfermar igual. Vas a morrer igual. Eso é así. Vale, pois, sorprendentemente, e digo sorprendentemente porque, claro, un escoitar vos as letras, un vos ven nos escenarios, e di, esta xente ten un rollo psicópata, e sorprendentemente, tedes un 0% de psicopatía. Buah, somos boísimos. Hostia. Porque, Joder, entonces si Pues cantas un cerro a pizza non esperaba, cando verdad. chegas, estás loco. mira, a xente que quenta a pizza, se a quenta no forno ou na sartén, no forno é un 30% de psicopatía. Na sartén é un 40% de psicopatía e cando a quentan no microondas é un 60% de psicopatía. Porque unha cousa que diste, vale, quero comer quente, pero tío, metes unha pizza no microondas e sale chicle. Sí, dá bastante asco. De feito, a tortilla tamén prefiero comela fría que cantala. Eso xa non o Exactamente. aí xa non contemplo posibilidade. Eso xa non o pregunto porque aí xa non quero, o sea, se alguén prefire Eso quentar a tortilla, Ten que ser frío. No, tío. A tortilla o comes no momento ou se Claro. non, cando enfríe,
Cómela así. Se a fas, Está Come fría, sí. se a fas e a Sí, mas comer se recén esquenta, feita, jódela. pois si está quente, pois a comes, porque está recén feita, Porque claro. de puta madre, guai, como a pizza, lóxicamente, a fas quente, pois a comes quente. Ok, pero é algo que cando está frío. Olvídate, Está non hai frío, máis. é o que hai. Non pode volver a quentarse. Eso é como os callos. Están mellor o día siguiente, sempre. Pero, sabe, é que aquí pasou xente que defendeu, e eu un día fixen caso, un día que eu cheguei que nas miñas facultades psíquicas non eran as correctas e dixen, "Ora vou probar, a ver", e metín a pizza no microondas cun vaso de auga, que supuestamente ti metes o vaso de auga Sí, e é a o truquito. E humedade fai non, magia. Sí. Digo eh, mismo para a pasta, é así, que se quedan mellor. olvídate, eu metín, eu non sei se iba tan borracho que non sabía ni meter un vaso de auga, pero eu metín o vaso de auga ca pizza e eu cando a fun comer non era capaz. Era máis chicle incluso, dixen eu. Pero ou tirei, eu non sei se tirei agua en riba da pizza ou que carallo fixen, pero era aquilo máis chicle todavía, dixen, isto non se pode comer, era asqueroso. O sea, prefiro comerme unha pizza con piña, solo de piña, que comerme unha pizza quente no microondas. O sea, a ese nivel, a ese nivel. Eu nunca provei, Sí. a verdade. Eu tampouco provei Pois nunca. non o cantar, fagades. tío. Eso come se frío. Sí, nin falta que fai. Non o fagades, que dicir, xa o fixen eu, e xa está, xa me sacrifiquei eu por vos. Non o fagades. Mira, para ir enfocando o final desta conversa, quero que me recomendedes grupos. Quero que me recomendedes algún artista. Que me digades un, dous, tres artistas que sexan coñecidos ou pouco coñecidos, da igual. Pero que digades, buah, isto o tedes que escutar. Teñen que ver con Lisdex e que sexan fonte de inspiración para o grupo ou non. Non é obligatorio, O sea, que xente que se vos veña agora á cabeza. A mí aí jodesme. Los É unha pregunta que me encanta facela porque é moi sinxela de contestar, pero ao mesmo tempo é moi Sí, No, pero no, é moi é moi jodida. difícil. Eu dígoche los vinagres. Sabes quen son? A mellor os conoces. Sí, a mí mólame. Los Que vinagres? son canarios. No, pois non coñezo. Pois vai molar, Ai, Non sei, estou pensando máis. é que jode, Eu digo, a ver, digo un que todos conocemos, tío, porque o meu grupo favorito é Conedo Durante, pero é como non dicir nada. Despois, cambiando de rollo, moi cambiando de rollo, Catriel e Paco Moroso. Estou moi enganchado, tío. brutales. Hostia, Estou moi enganchado, Dios. non sabía eso. Fuá! A eles e a de la Osa teñen unha edición bastante potente. Brutal. A min de la Osa estive escoitando outro día o disco que non o escoitara. Sorprendeume para moi ben. E o de Catriel, estiven vendo os vídeos que estiveron no Coachella e demais en distintos sitios e, bueno, xa o seu Tiny Desk que publicaron, me parece que unha locura como fan eles e a banda que se rodean. O sea, me parece Sí, é que... unha cosa increíble. Non sei, tío. É que fan algo moi fresco, fan algo guapísimo. Parte, a min, o de que estén, a min flipame de estar sentados aí no escenario aí sudando, que están sudando de todo, pero ao mesmo tempo están con seriedade como me mola vuestro rollo, de estáis aí, me la suda todo, venga, por que non, ya está, a cantar. Sí. Joder, eu quero se dicir outro, pero non me acordo como se chaman, tío. Alguna Non sei o canción, nome, son estes ingleses que é solo un baixo e unha batería. E, bueno, o tío do baixo canta tamén. un baixo, unha... Buah, é Que que, son, tío? ves, isto é cando se me ven en conta, cando a xente me dá pistas e eu tampouco son capaz Sí, de... eche jode. E digo, mierda, quen son? Espera un momento. Buah, que teño varios nomes, pero son nomes que non vou dicir porque sí que non existen. O sea, estou mezclando ahora mismo nomes de grupos. A min isto Aí non tiene idea. A min isto pasoume, por iso me gusta facela, porque eu fun a Radio Galega, o Sabrosura Fest, que me levaron a min o ano pasado, en outubro, e me fixeron pregunta de dime 5 recomendacións de grupo que vai petar o ano que ven, entrevista favorita, non sei que, e mo dixo o Vieito cos días de antelación, e dixenlle, tío, te lo agradezco tantísimo que me des días para poder, porque quería preparar os temas que iba a poñer e tal, e eu, gracias por dicirmo con tempo, porque a mí se me pillas na entrevista que che diga o grupo que vai petar, ou non sei que, xa me costou decidir solo un en cada unha das categorías, pero pues, dixen, a mí me joden así, pois eu agora vou facer esta pregunta a todo o mundo. Sabes cal é xa? Xa o tiño,
Cales son? Xa o teño, Royal Blood. Vale, sí. Ah, Que joder. non me salía o nombre, tío. Sí, sí, que Claro, Se me vino, poño mola. cos canales, a ver, son vino no segundo contidos. camiño, sí, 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 sí. Sí, Sí, Bueno, moi vinos. grande. molan que flipas. Estaba igual ali presente. Ver non os vi moito, pero estaba igual ali, sí. Sí, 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 sí. É que, Non pasa hostia, nada, eu ese mismo ano hai moitos concertos que non me acordo de nada, tío. a veces é Por mellor, exemplo, Bizarrap estuve ali e non me acordo de nada. Para min tocou 5 minutos. Prometo. Bueno, esto é como a min o ano pasado, isto creo que xa continúa a entrevista, senón pois queda aquí xa contado. O Caudal Fest do ano pasado que era con Barry Brava, pode ser. Sí que era con Barry Brava, me parece. Sí, era con Barry Brava. Que empezou a chover e eu de repente sei que acaba o concerto, xa acaba era o último concerto do último día, creo que era, do primeiro día ou do último día, bueno, da igual, era o último concerto, sei que, vale, xa acaba todo, tal, e eu lembrome de ir camiñando, tal, sei que saludei a xente, tal, guai, de puta madre, tal, bueno, vou pa casa do meu irmán que durma ali en Lugo, chego a casa, ao día seguinte despertome, tal, e miro a roupa, miro o calzo todo, vexo encharcado, todo mollado, e eu dicía, pero se tiña un chubasqueiro, tal, que carallo pasou aquí, tal, poñome a ver o móvil, e de repente teño vídeos grabados do concerto, estando eu en segunda fila do concerto, cantando esa canción, porque sí que me sabes canción, pero cantando as cancións, grabando, máis ou menos, e dixen, a ver, en que momento eu pasei de estar onde estaba, que me lembro onde estaba antes do concerto, a lembrarme de chegar a casa do meu irmán, camiñar todo, e non lembrarme no concerto e ves os vídeos e ves unha chuvia torrencial e eu, vale, agora entendo por que está, claro, empezou a chover e non me empezou a chover nin hostias, digo, agora entendo por que está todo mollado, claro, ahora ten sentido. Así é. Eso está guapo tamén. Esas aventuras Sí, tamén molan, ese tío. A ver, mola. hai que... Mira, a mí pasoume... Este ano non, que non fun. O ano pasado. Pasoume no segundo camiño, que o último día choveu, adiós. Choveu, non sei, había brexa ali ao final e tal. Sí. Bueno, Sí. eu estaba ali, moi de festa, digamos, empezou a chover, acabou a brexa, fun aos DJs ese de Tecno Dolor, estuvemos ali a chuvia, era un lameiro eso. E despois todos se querían ir. Dixo, non me quero ir, tío. Estou aquí moi ben. E quedamos a ver unha amiga. Bueno, seguimos por aí adiante, fixamos botellón por aí con xente e tal. E despois, claro, xa eran altas horas, ela ligou con un chaval ali e tal, e dixen, bueno, mira, eu teño que ir indo, porque Xa agora sabes, sí que ti xa... tes o asunto listo, pero eu voume para a cama. O sea, no... iba de camiño e tal, andando por ali, que non sabía moi ben nin onde estaba, sabes, pero eu iba. Apareceron uns tipos e dixeronme, perdona, que pasa? Podes sacar unha foto? Sí, claro, tal, saquei unha foto. Vale, gracias, non sei que. Mira, ahora que vos saquei a foto, para onde ides? Para Santiago? En plan, Santiago, centro, tal. Sí. Sí, sí. Ah, podo ir con vos? Sí, claro, vente, vamos a chamar aí taxi. Era perfecto. E fun ali cos desconocidos, tío. Chegamos ao centro de Santiago e dixeron, mima serían as 6 da mañá, ou así, tío. Dixeron, non hai nada aberto agora. A donde podemos ir? Eu non me quero ir para a cama. Dixen, pero levo vos eu a un sitio amigado aquí. E pensei en, fun mirar así un par de sitios, pero estaban pechando xa, estaban para pechar. E ao final acabei nos levando ao TNT. Bien. E dixeron os tipos, hostia, chegamos ali, e había xente na porta, tal, e pero isto está aberto, sí, isto está aberto, fijo. Ti tranquilo, tal. Arrimanos ali á porta, vamos preguntar. E preguntaron ali ao tío, mira, estás pechando? E dixo, non, estamos abrindo. Vale, Pero deixanos ali, que eu íbame para dormir ali na casa de Fran, o que canta con nós, e xa levaba na casa varias horas, xa estaba estos huevos de esperarme e marchei. Para que me abrira a porta, basicamente, estaba empapado aínda. sí, porque esa noite, ese ano que dormí no camping, eu xa non lembrome, eu jodíme, o sea, caín, eu non sei que me pasa a veces por caer, pero Sí, ese día, es un problema, ese fora graciosísimo, porque fora subindo ao rollo do Monte do Gozo, que teñen como as gradas, casi na parte de arriba, onde puxeron a Noria, eu estaba subindo por ali, e non iba, ese día non iba moi borracho en ese momento, o sea, estaba suficientemente sereno. E lembrome que eu iba subindo e caín diante de Mati. De Mati de Rapas. Estaba xama e Mati. E caigo tal, e xa me veñen, oye, tal, e dice, joder, como vas? E eu, non, tal,
non iba mal, tal, caínxo diante deles, e empezouseme a poñer a rodilla que flipas, empezoume a doer, e eu dixen, que ao final resulta que o que tiña, ao caer, debín rozar con algo e pillei unha infección da hostia, que estive en 2 semanas moi jodido, pero empezoume a Hostia. doer a rodilla e dixen, estaba ali e dicía, joder, empezou a chover, e digo, que fago, vou patín de campaña, e pensei, dixen, a ver, se jodín a rodilla, jodendo algún ligamento ou alguna cousa, xa está jodida, e dixen eu, se vou coller a baixa, non creo que pase nada, que dicir, non creo que cambie moito que me quede ata o final, e quedeime ata casi o último momento da men, ali, que non era capaz de camiñar, porque dixen eu, total, xa está, que dicir, que máis dá? Xa estou jodido. Non pasa nada, ao final foi unha infección, pero foi como, pues, se rompín a rodilla, bueno, pois é a vida. Hecho que hai, a ver, é así. Bueno, teño outra, sabes? Xa está, Tampouco... non pasa nada. Historias que mola vivir, o que falábamos, que está guai estas cousas, estas Ah, guai. anécdotas. Joder, Eso é o mellor dos festivales, tío. que Claro, senón está guai que de vez en cando surjan estas movidas, tío. hai que senón todo aburrido, ver a ir marchar. Sí, home, o grupo estuvo guai xa, pero é que non vou moitas veces, non é só pola música, que a experiencia ca xente, cos Claro, é colegas, o ter as ambiente, anécdotas, é o conxunto de todo. que está guapo. Pois, rapaces, haberá que estar atentos aí ás vosas redes para novas datas que vayan salindo, a xente que poida acudir, eu a ver como estou co hombro, a ver se me podo acercar aí a Santiago, se non esperarei algunha outra data que me quede máis cerca, que non quero esperar, porque o Fene Rock non vou a poder ir, eso seguro, que coincidime co Osa do Mar, vou ir ao Osa do Mar, pero no Caudal sí que vou a ir, pero non quero esperar a septiembre para vervos, así que Pero xa. ti sempre tes algo, tío. Ti sempre tes algo jodido. O sea, nunca estás enteiro. Mira, no, eu estou na puta mierda últimamente, Eu estou na puta Entre a mierda. rodilla esa, aí atrás que estabas para operarte da garganta... Efectivamente, que eso ao final non me operei e agora estou co ombro, que me disloquei, que teño unha luxación dende fai 5 semanas. Que che fagan 2 por 1, tío. Que che operen xa de todo. Bueno, teño un diente roto e outro que está a punto de joderse. Que sei, pero Lima. eu estou feito merda. Eso que hai. Xa xe digo. Eso que aquí os punky somos nós. Pero, sabes que a miña filosofía dende fai uns anos? Se teño que morrer, mira, morro. Pero polo menos morrín despois de ir despois de vivir. Xa está. Eso non é verdade. Pa que? O sea, porque senón, mira, no, é que non, hai que ter cuidado. Mais dá, ter cuidado na casa e depois morres igual. Hecho que hai. É así, é así. Pois, rapaces, mil gracias por ter pasado por aquí, mil gracias por unha nova conversa, que sempre é un placer falar con vos, sexa aquí, sexa cando coincidimos en sitios, ainda que a veces, moitas veces non nos acordemos do que falamos, pero coincidir con vos sempre un placer, con calquera de vos, porque aparte con todos os integrantes de algunha maneira, sexa con algún dos outros grupos que tedes ou algunha cousa, sempre acabo coincidindo e con vos é un placer, animarlle a xente que se sume a bailar con vos, que se faga esclavos da vosa música, porque non se van a arrepentir de entrar no voso bucle, porque é un bucle que é moi divertido e aparte xa non por arte, pero todo o conxunto é moi guai, e que vos vexan en directo. E vou a deixar falache de xa un bo anaco, pero que digades o que queirades agora vos, invitades a xente aos concertos, a escoitar a vosa música, ou que pois agora digades, pois que vos fagan unha comida, o que queirades. Hostia, eso sona un pouco Hostia, así. a comida mola, me. Eso sona un pouco así. Nos veñan a ver. Antes falamos o da pizza tortilla así, e me estaba entrando unha fame que flipas, tío. E agora vas a mirar e solo vas a ter cereales. Un pouco máis a verá. No, pero Pois nada, tío, que veñan todos ali. Claro. Que veña a calquer concierto que lles coincida cerca ou que podan ir ou o que sea, que vai molar, tío. Que sí, hai que probarlo e hai que verlo en directo, tío. Si, o sea, En se che Galicia gustou... tampouco quedan tantos que armen tanto como aquí. No, eso é verdade, Eso é verdade. Si che gustou, o sea, se escoitaste eu creo, si a xente que escoitou en Spotify lle molou, ten que vir a ver en directo, porque é outro rollo, algo distinto, vai lle molar o triple ou moito máis. Eso, tío, é como ese chute de energía, de irte con unha sensación guai, creo que merece a pena vivilo e invitar a todo o mundo a que veña.
Pois con eso nos quedamos. Eu agradecervos novamente a vos ter pasado por aquí. Haberá que facer outra máis adiante que con calquera excusa que sempre é boa excusa para falar. E a xente que está vendo isto, agradecerlle que chegasen ata aquí. Non sei quen vai a vir próximamente. Aí hai varias opcións de entrevistas que estou aí para pechar, pero bueno, que estén atentos porque quedan unhas cuentas para acabar a tempada, non moitas, non moitas. Sí que podo adiantar que posiblemente unha das últimas... Non vou adiantar nada. Que me gusta facer spoilers e despois é unha puta mierda. Non vou adiantar nada. Que estén atentos porque hai... Sempre está ben dixer un caramelito, home. A ver, é que hai un posible... É que non... Supoño que sairá como quero que saia, pero hai un peche con sabor a muros que vai a pasar e que teño moitas ganas de que pase. Xa pasaron por aquí, por a Canle. Non os nomeamos hoxe, pero que vou a pechar con eles e teño ganas de pechar a tempada con, non pechar a tempada, pero que veñan outra vez por aquí, que aparte eles están pechando tamén a súa gira este ano. Os reales poden saber seguramente quen son. Así que nada, como digo tamén sempre, vémonos xente onde haxa música en directo, porque a vida sen música, hombre, se pode vivir, porque se pode vivir sen música, eso é certo, pero se vai vivir como la puta mierda. Chao, xente. Veña, gracias, tío.